Cando eu lle retiro a miña validación, non? Cando digo eu retírolle a miña validación aos homes que vexo que dependen dela, non é unha vinganza. É unha cuestión de dignidade. Fago por min, sí? Dicir, eu non estou obedecendo o mandado patriarcal, eu non xogo a un patriarcado que sei que me fai mal, é case unha forma natural é selección patriarcal. É dicir, de par de ti van quedar homes que en maior ou menor medida sí que se cuestionan iso e que poden xa ver as mulleres como máis ca necesarias, útiles e a veces desde só por esa validación. Dicir, eu non xa dou, valídate ti. Valídate e valórate. E despois, falamos.